A razón desta rolda de prensa e valorar desde o Bloque Nacionalista Galego o acontecido no Consello de Ministros do venres pasado, así como a comparecencia do presidente do Goberno, Mariano Rajoy. En primeiro lugar, dicer que a primeira valoración que facemos, a vista do acordado e a vista da comparecencia, merecenos unha definición que xa nalgún debate parlamentario fixemos. Realmente este goberno do Partido Popular, o goberno Mariano Rajoy, é un goberno políticamente cobarde e mentiroso. E tratarei de explicar o porqué. O vernes pasado se aprobaron unhas medidas gravísimas para o futuro da economía e do noso sistema social no Estado español, e o goberno decidiu comparecer explicando estas medidas e si facer unha comparecencia do presidente facendo un resumo daquelas medidas que foron facendo desde o inicio da legislatura, desde o inicio do seu mandato. Por certo, un repaso de medidas tamén da maneira que lle pareceu máis conveniente, como si fose un campeón e non efectivamente un presidente que tomara as medidas máis regresivas desde o punto de vista socioeconómico, incluso desde o punto de vista democrático. Aquí se esconde evidentemente esa cobardía política de non decirle a ciudadanía por parte do presidente o que se acababa de aprobar e que se remitía á Unión Europea, e que era realmente ese plan presupuestario para o ano 2013 no que se contemplaban outra vez, unha vez máis, recortes en sanidad, recortes en educación, incrementos fiscais, pero no IVA e en impostos especiais, no que se incluyen tamén recortes en empleo, recortes en pensións e, en definitiva, un agravamento maior da situación grave que temos actualmente. Por eso, nos decimos que este é un goberno que cada vez que toma decisións e as presenta ao público manifesta unha clara cobardía política e unha demostración de ser un goberno que minte permanentemente a cidadanía. Non somente de acordo o que electoralmente propuso, senón a todo o que vai facendo. Vai facendo sempre o contrario daquelo que di que nunca vai facer. O propio vernes falou de que non ia tocar as pensións, que non ia reducir as pensións. Bueno, esas modificacións no sistema de pensións que se recollen no plan presupuestario para ano 2013 remitido á Unión Europea significa reducción das cuantías das pensións para o futuro, evidentemente, non para este ano 2012, pero as medidas que se contemplan modificar van a significar que as cuantías das pensións van a ser menores das que son neste momento. E en canto a que no 2012 non vai a tocar a reducción das pensións, dicindo aos pensionistas que estén tranquilos, eu diría que non estivéramos tan tranquilos, sino que estemos alertas con as medidas que poida tomar este goberno, porque cada vez que dice que non vai facer algo, o día seguinte faino, ¿no? Así o fixo tamén coas políticas de sanidade e educación.